Son Antonio Gato Suengas, candidato a alcalde de Monterroso e candidato do Partido dos Socialistas de Galicia á alcaldía de Monterroso por estes próximos 4 anos. É a cuarta vez que me ofrezco aos ciudadanos e ciudadanas de Monterroso para ser alcalde desta vila e presidir a corporación municipal. Síntome orgulloso de que o Partido Socialista confíe en min tanto tempo e ao mesmo tempo pois síntome orgulloso da confianza e do aprecio e do apoio dos veciños e das veciñas desta vila que me elixiron alcalde tantos anos. Nos últimos 4 anos, Monterroso seguiu facendo infraestructuras importantes. Aí está o novo centro de saúde a piques de inaugurarse, a residencia da terceira idade, que constituye pois, un paso importante na procura dos servizos sociales do Concello e ao mesmo tempo fixemos un gran colexio de educación infantil e primaria que nos asegura o servicio educativo para moitos anos. Monterroso alcanzou co goberno de Feijóo, que non regala nada precisamente, pois o título de nudo de equilibrio territorial nas normas de ordenación do territorio de Galicia. Por lo tanto, somos cabeceira da comarca da Ulloa. Vamos nestes próximos 4 anos a consolidar esa situación de privilexio e, desde logo, influir no desenvolvemento de todos os pueblos e vilas da comarca. E para iso temos que seguir alimentando os servicios públicos e privados, temos que conseguir pois, un gran espacio cultural que lidere a cultura da comarca e, sobre todo, habemos de consolidar a presencia institucional coa construción dunha gran casa do Concello que ao mesmo tempo pretendemos que sea a casa dos servicios públicos, a casa do pueblo e desde logo donde os ciudadanos de Monterroso, de Palas de Rei e de Antas de Ulla podan chegar aquí e ser ben atendidos.